Estamos aquí porque o traslado do 112 fixose dun xeito moi precipitado á estrada. A parte deso, nós temos uns salarios moi baixos e supónnos unha perda dun 14% do salario total que temos. E a parte deso, a conciliación da vida familiar e laboral, pois evidentemente, vese moi perjudicada. Nos xa avisamos cando estábamos facendo os cursos de formación para aprender a traballar coa nova plataforma esta que querían implantar. Dixemos moitas veces que non ia funcionar e aquí estamos agora con este resultado. A Xunta non só non deu o brazo a torcer, senón que, ainda por riba, nos está aplicando sancións porque o avisamos e porque estamos preocupados por como se xestionan as emerxencias en Galiza. Levamos xa un mes de folga indefinida, motivada por todos os problemas laborais e os problemas que nos está causando a plataforma informática. Estamos motivados, temos toda a capacidade posible para continuar con esta folga e así o vamos a facer hasta conseguir que a Administración, a Xunta de Galicia, se sente a negociar cos traballadores e traballadoras para darnos unha solución e para rematar cos problemas que está habendo no 112.